Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fiéis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Estamos xa preparados para abrir a tertulia na que, como onte, toca analizar o que deu de sí ata o momento o debate sobre o estado da nación, o último da legislatura, a cita parlamentaria máis importante do ano. Queda só votar as propostas de resolución presentadas polos grupos parlamentarios. Esa votación terá lugar mañá. A nós hoxe tocanos facer debate do debate, onde pudemos ver un duro cara a cara entre Mariano Rajoy e Pedro Sánchez, con algún insulto incluído, e hoxe, ca intervención da deputada do BNG, Olaya Fernández Dávila, falouse de Galicia. Defendeu o presidente Rajoy os investimentos realizados e previstos en diferentes infraestructuras na nosa comunidade, no AVE, na autovía A8 ou na autoestrada AP9. Bueno, no Congreso falouse tamén hoxe de Cataluña, o fío desa decisión unánime do Tribunal Constitucional de anular a consulta soberanista celebrada en Cataluña o pasado 9 de novembro. Di o presidente Artur Mas que esa sentenza só deixa un camiño, as eleccións que están previstas pro 27 de setembro. E antes desas eleccións haberá, como saben, eleccións municipais e eleccións autonómicas. Hoxe falaremos tamén das incógnitas cas que se presentan eses comicios. No tocante ás negociacións entre Grecia e a Unión Europea, que é outra cuestión da que estamos moi pendentes estes días, o goberno de Cipras tocalle estes días comezar a aplicar as reformas as que se comprometeu cos socios da eurozona para recibir esa axuda financeira que necesita, e todo isto sen defraudar o seu electorado. E aí está a parte complicada. Bueno, destas cuestións e de algunha outra que poida ir saindo, falaremos cos nosos convidados de hoxe, o abogado Javier Sánchez Agustino. Que tal, Javier? Hola, moi boas, benvido, un placer, como sempre. O xornalista e consultor Moncho Paz. Hola, Moncho, que tal, benvido. E a consultora María Rozas. Que tal, María? Benvida, que hoxe se estrea no programa, espero que esteas a gusto. E a quen quero, en primeiro lugar, darlle a noraboa, porque hai só uns días era elixida en primarias candidata de Esquerda Unida á alcaldía de Santiago, así que noraboa. Moitas gracias. E aparte por moitísima diferenza, non? Creo que un 80% dos votos, non? Sí. Bueno, pois falaremos agora, porque por aí quero empezar, falando do panorama preelectoral aquí en Compostela. Semella que esas eleccións vanse presentar alo menos 7 formacións, e hai máis candidatos xa decididos, o do PP Agustín Hernández, o do PSOE Paco Reyes, o do BNG Rubén Cela, o de Compromiso por Galicia Xosé Antón López, que precisamente hai uns minutos se presentaba como candidato nun acto aquí nun céntrico hotel da cidade, o candidato de UPyD, que é Rafael Millán Calenti, e falta por saber quen será o candidato de Ciudadanos e quen será, esa é a incógnita, a gran incógnita que todos queremos despexar, o candidato de Compostela Aberta. Eu, case, María, dou por feito que o candidato de Compostela Aberta será Martiño Noriega, o alcalde de Teo, co voceiro de Anova. Digo, douno por feito porque sei que non está a cousa pechada, pero sei que se está avanzando contactos nese sentido, e é un run que hai pola cidade, non? E dou por feito case que nesa coalición, nesa plataforma cidadá, na que hai partidos, estarán as forzas que están en AGE, non? Esquerda Unida, que é o teu partido, Anova, outra espazo ecosocialista, ECO, e ademais xente de Podemos que participarán nesas eleccións a título individual. Bueno, vou te deixar para o final, porque sei que tes que ser cauta e eu entendo, e quero saber, Javier e Moncho, como ven o panorama preelectoral en Compostela a falta de 80 días para esas eleccións municipais e con incógnitas importantes por despexar. Moncho Paz, está a cousa interesante, alo menos para as tertulias moi interesante. Sí, bueno, despois se queres facemos unha porra como no último programa que tive en ocasión. Imos ir afinando, non, a porra. Pero bueno, todo parece indicar que, ademais, polas enquisas que barallan as distintas forzas políticas,
que o tema está moi aberto, que é difícil que o Partido Popular hoxe no goberno sexa capaz de renovar a maioría absoluta con 13 concelleiros que ten neste momento, digo, por as enquisas que se manexan tanto por parte de xornalistas como de forzas políticas, incluso do propio Partido Popular, que creo que se quedan ás portas con 10, 11 concelleiros a día de hoxe, oye, estamos a falar, pero claro, o problema que podemos ter é que diante atoparíamos unha sopa de letras importante, porque tamén parece que o PSDG podería perder algún concelleiro, ou algúns, non? Ou algúns concelleiros. Dos 9 que ten agora, sí. E entrarían con forza Compostela Aberta e seguramente Compromiso por Galicia. Bueno, pois Moncho cree, Javier, que o PP ten o complicado para revalidar a maioría absoluta, aínda que o ten menos complicado que hai un ano, non? Cando parecía algo totalmente imposible, non? Hoxe en día a cousa é un pouco distinta, ou ti que pensas? Cando o Partido Popular non o tivo complicado nesta cidade, é dicir, dende sempre, é dicir, 25 anos de goberno socialista, por tanto, gobernar con maioría absoluta, que é a única opción prácticamente posible para o Partido Popular en Santiago de Compostela, pois verdadeiramente sempre foi unha proeza, e verdadeiramente foi un hito que no ano 2011 poideran obter esa maioría absoluta, por certo, dilapidada que da maneira que todos coñecemos, non? Pero sempre foi difícil gobernar nesta cidade con maioría absoluta e sobre todo para o Partido Popular que non ten con que pactar. Recordemos que o único que tivo maioría absoluta antes de Conde Roa foi Xerardo Estévez, un alcalde que hoxe aínda se lembra nesta cidade. Por tanto, é difícil para o Partido Popular acadar esa maioría absoluta. Pero, bueno, as enquisas, eu non coñezo de momento ninguna enquisa, teño que dicilo. As enquisas equivocanse moito, temos moitísimos exemplos de equivocacións das enquisas nos últimos tempos, e sobre todo eu o que salientaría na situación actual das eleccións locais, así como en outras convocatorias electorais, sempre se dixo que as eleccións locais son outra cousa, non a influencia de outros procesos electorais, do estado de crise xeral pode non influir, etc. etc. Neste caso, e xa temos experiencia nesto, creo que as eleccións locais poden claramente ser influídas polo panorama político xeral do Estado, pola crise xeral do Estado, pola crise económica xeral, polo estado de crise institucional, mesmo polos problemas que existen na Unión Europea, etc. etc. Todo eso pode influir efectivamente nas eleccións locais, aínda que efectivamente o peso e empuxe dos líderes locais ás veces son importantes. Por tanto, eu entendo que nese sentido, e xa pasou no ano 2003, houbo unha influencia do Estado xeral nas eleccións locais, nós o vivimos naquele entonces, non? Por tanto, aí eu vexo que pode haber problemas. Con respecto ao panorama máis, que se nos ofrece aos cidadáns, bueno, pois é moi variado, certamente, non? Aínda creo que queda Cidadáns por elixir o seu candidato. Con respecto a este cóctel político que pode ser explosivo, por certo, de Esquerda Unida, ecosocialistas, a Nova, etc., nunha plata xunta que lle chamo eu, como pode ser Compostela Aberta, pois son cócteles explosivos que eles mesmos teñen experiencias recentes do que pasou en Ague, non? Xa houve unha escisión, é dicir, este tipo de plataformas dá lugar a escisións, casi sempre dá lugar a escindidos. Xa houve unha escisión en Ague fai pouco tempo de Cerna. En Anova. En Anova, pero a fin de contas en Ague, porque... Quíate corrixir, María, pero xa o corrixín eu, non? E dicir, non, en Ague non, en Anova. Ao final é unha escisión dentro dunha coalición, e entonces, pois bueno, xa veremos se efectivamente Martiño Noriega dá o paso adiante, que está moi dubitativo, por certo. O cal a min pareceme que a política nestes momentos local cada vez parecese máis ao fútbol. É dicir, aquí un tío de Coruña, alcalde de Teo, candidato en Santiago. É dicir, aquí fíchase por calquera club con tal de satisfacer a súa ambición personal, que eu penso que Martiño Noriega tene unha extraordinaria ambición política persoal. Bueno, pero pareceche un bo candidato, que sería un bo candidato para Compostela? Para min pareceme, a min políticamente non me gusta como candidato para Santiago de Compostela. Pareceche oportunista. Pareceme un home oportunista, pareceme que unha persoa así non ten compromiso co seu concello, non ten un compromiso persoal, e a min os políticos que van do tingo a tango non me gustan en exceso. A ver, antes de que fale María, Moncho, que non me dixeches que che parecería a Martiño Noriega como candidato á alcaldía de Santiago, si finalmente se confirma iso. A mí me parece un bo candidato.
eu creo que fixo unha boa labor de xestión no Concello de Teo, podes extender ese labor de xestión a Compostela, que claro, o problema que podemos ter aquí, como apuntaba no principio, vai ser o dos pactos. Vai ser unha situación que hai que teránse que poñer de acordo a lo menos dous ou tres grupos municipais para poder gobernar. Ou algún máis. A ver, María Rozas, despois de todo o que o título aquí na mesa, ti como ves o panorama? Pois estamos ante un escenario actual evidentemente moi convulso, moi diferente ao escenario que tiñamos nas anteriores eleccións municipais no 2011. Ti xa traballabas, xa estiveches activa tamén nas anteriores municipais, pero nada que ver, non? Aquelas con estas, non? Nada que ver. Eu levo moitos anos militando en Esquerda Unida, bueno, nada que ver as eleccións anteriores que as actuais, non? Eu penso que a clave do triunfo pasará pola capacidade de aglutinar diferentes forzas da esquerda de Santiago, forzas rupturistas. Penso que no camiño das candidaturas cidadás, no camiño de aglutinar forzas políticas, sociais coa cidadanía, por isto é polo que apostamos dende Esquerda Unida. Non hai nada pechado, non se decidiu aínda se participaremos en Compostela aberta ou non. Isto é unha decisión que ten que tomar a nosa asamblea local, que é soberana para este tipo de decisións. Así que a Esquerda Unida aínda non decidiu en asamblea e ten que facelo así, non? Aínda non decidiu se participará ou non en Compostela aberta. Ou en outra plataforma cidadá, ou se ainda non se tomou esta decisión. En relación ao que comentaba sobre Martiño, eu sí que penso que ten un perfil aceitado para ser cabeza de lista dese proceso de confluencia, é unha persoa que pode aglutinar e que pode ser integradora, a máis que ven dunha experiencia municipal previa, bastante boa na súa xestión. Penso que calquer proceso de confluencia hai no que afrontar dende a xenerosidade e dende a intelixencia de que do momento histórico no que estamos, dende a intelixencia de que hai que sumar e dende a intelixencia de que debemos aproveitarnos da riqueza das organizacións e das persoas que xa teñen unha experiencia municipalista. Bueno, Javier e Moncho, non sei se queredes apuntar algo máis despois do que di María. Está todo, nos dámoslo por feito, está todo por decidir. A mí me parece moi ben poñerlle toda esa literatura, esa confluencia de intereses, pero ao final en política polo interés te quero Andrés, non? Entonces, bueno, pois este é un interese claramente electoral e punto. Pareceme moi ben adornar cun discurso enormemente plausible o feito de que determinadas forzas da esquerda teñan unha confluencia en un determinado programa electoral, pareceme moi ben, e pareceme lícito e lexítimo facelo, pero, bueno, xa veremos logo eso que percorrido pode ter. Está claro que para darlle unha estabilidade, o Concello de Teo, con todo o respeto ao Concello de Teo, non ten nada que ver co Concello de Santiago de Compostela. Estamos a falar da capital de Galicia, é certo que non é unha cidade non moi grande, de 90.000 habitantes aproximadamente, pero é a capital de Galicia que ten un peso histórico, unha trayectoria tremendamente importante, e gobernar Santiago de Compostela non é fácil, e o digo eu que estiven 8 anos na oposición en Santiago de Compostela. Non é fácil, ao mesmo tempo é fácil, non? Porque é unha cidade na que se volcan prácticamente todas as administracións do Estado, todos os niveis da administración. Santiago é unha cidade moi apetecible para invertir. Pero, bueno, a realidade é a que, non? É dicir, o panorama, como decía Moncho, é diverso e difícil, non? Porque se aquí non hai unha maioría de algún dos partidos, digamos, tradicionais que gobernaron a cidade, pois ábrese un campo de posible xogo de pequenos partidos que pode dar unha certa inestabilidade, porque aparentemente a priori poden ter moita confluencia de intereses, pero logo, a hora da verdade, xa veremos que gobernar é outra cousa distinta que facer propostas en período electoral. Sí, no, eso está claro. Pero son dos que pensa que, ao mesmo tempo, bueno, estes días, atentos, como estivemos ao debate do Estado da Nación, que creo que é outro tema que nos vai a tocar hoxe, non? Pois mira, eu antes de que se producira o debate, tiña como sensación de fin de ciclo. De fin de ciclo quero decir que o fin do bipartidismo, o fin da transición, da primeira transición, e o comezo dunha segunda transición que podería comezar na vindeira legislatura. Por qué? Porque cada vez é máis, é unha tendencia sociolóxica, social, e creo que está aí, que os cidadáns deciden
e os cidadáns dan o paso adiante para cambiar o rumbo do que son as forzas políticas tradicionais. E creo que iso ímolo ver a nivel estatal, ímolo ver a nivel municipal, sobre todo en algunhas cidades. E en Compostela dame a sensación de que os tiros van por aí tamén. Ti que, bueno, sempre nos deixas algunha porra e ás veces acertas, bueno, tela un pouco elaborada de cara a estas municipais. Casi sigo mantendo a mesma que fixen outro día. Dáballe ao Partido Popular entre 10 e 12, pero non chegaría a maioría absoluta, o Partido Socialista baixaría a 6, 7, o BNG mantería os 3 que ten, Compromiso por Galicia sacaría un, e o resto, ata completar a maioría absoluta, sería da plataforma Compostela Aberta. Bueno, eu que non son... cinco concelleiros daslle a Compostela Aberta. Eu que non son un Menos experto que o PSOE. sociolóxico nin quizás electorais, pero creo que con esa abanico que ti deseches, con ese desplome do Partido Socialista, o PP ten maioría absoluta. É dicir, se o Partido Socialista desplómase, moi probablemente o PP acade a maioría absoluta. Aínda cuns máis resultados, a consecuencia polo xogo das maiorías e polo xogo da lei de Don, moi probablemente leve ao Partido Popular a maioría absoluta, que é algo que pode ocurrir no resto de España se verdadeiramente, dicir, ese o risco de outras forzas minoritarias, non? Que verdadeiramente o desplome do PSOE, arrinconar en exceso o PSOE, pode levar ao Partido Popular a unha maioría absoluta en moitísimas partes. De todos xeitos, eu creo que habería un trasego de voto do que perde o PSDG iría en parte á plataforma. A plataforma Compostela Aberta e incluso algún o BNG, Compromiso por Galicia. Lembraremos que Xosé Antón López foi un vello militante do Partido Socialista de Compostela, foi secretario local, representante veciñal, presentante, opositor de Boallo, presidente da Asociación de Veciños do Casco Vello, e eu penso que vai acaparar algún voto por aí, moi coñecido, de descontentos, porque pensade que a situación que tivo o PSOE compostelán pois foi realmente complicada nos últimos meses, entre as primarias con Mercedes Rosón e Paco Reyes, escenificáronse bastantes diferencias, e despois... feridas que non curaron. Non, de feito, eu sei de moito votante do PSOE que nesta ocasión que non vai dar o voto. Ou eso di, xa sabemos, non, como vai isto. A ver, María, ti, un pouco de política ficción, a ver, postos a sacar a bola de cristal. Bueno, eu penso realmente que non é literatura solo, senón que unha candidatura unitaria pode triunfar en Compostela. Claro que non é doado gobernar Compostela, e as cousas hai que facelas con calma, hai que establecer moi ben o que pode pasar o día despois, hai que ter un código ético de como gobernar e como debe gobernar un cargo público, mas temos o exemplo da última legislatura que non había varias forzas, estaba gobernando con maioría absoluta un único partido, o Partido Popular, e a súa legislatura non podía ser máis inepta. Cando dis que pode triunfar, que te refires? Que pode ser unha alternativa ao Partido Popular. Pero por si soa, supoño que non. Non, pero que sí que pode aglutinar gran parte do descontento da veciñanza de Santiago. Bueno, pero claro, vos vedes a Compostela Aberta, poñamos por caso, a Martiño Noriega pactando con Paco Reyes, pactando con Rubén Cela, pactando con Xosé Antón López. Aquí pode pasar como moitos concellos, aquí pode pasar como moitos concellos pequenos de Galicia. Eu coñezo algúns casos onde un concellero foi alcalde. Un concellero con a súa representación foi alcalde do seu pobo como consecuencia do xogo de uns e de outros. É dicir, que Xosé Antón pode ser alcalde. Pero eso non sería bo para esta cidade. É dicir, Santiago de Compostela necesita un goberno con unha certa estabilidade, con unha certa solidez, e iso a min pareceme que dende un xogo político interesado post-electoral non vai a resultar. É dicir, a larga non vai a resultar. É dicir, aínda que preelectoralmente os intereses conflúan, ao final, insisto, resulta moi difícil compatibilizar distintos modos de ver a política xeral e sobre todo a política municipal dende partidos tan diversos como ecosocialistas, Esquerda Unida, plataforma que veñen de Podemos, etcétera, con intereses como podan ser os do Partido Socialista en Santiago de Compostela. Eu vexo difícil, non? Difícil. O problema de estabilidade, claro, témolo, é difícil de aportar estabilidade cando tes unha lista que foron todos condenados, imputados
e que deron unha imaxe para Bueno, tres alcaldes. Evidentemente eso non é defendible. Tres Esa é unha alcaldes, situación excepcional, extraordinaria que ninguén... xa. Eso non se pode prever. Evidentemente eso foi unha sorpresa para todos os composteláns. Sí. Algo evidentemente non desexable en absoluto. E, Claro, por pero supuesto, bueno, claro. por supuesto que é reprobable, non? Sorpresa para os composteláns e tamén para os cidadáns de fora, E porque seguramente que terás a súa parte de castigo, moi probablemente polos electores, aínda que a memoria electoral é tremendamente selectiva, como sabemos, sí, e os que veñan serán outros que non teñen por que acarrear o pecado orixinal No, de outras claro, sí, persoas. a política xa sabemos como é. A veces son tempos curtos e a memoria é frágil. María, di Javier que é complicado poñer de acordo a forzas que realmente pues, son distintas, pero supoño que ti crees que na esquerda farase o posible por chegar a acordos, non? Martiño é capaz de todo. Non o sei se Martiño é capaz de todo, nin sei se será ele o candidato dunha candidatura unitaria, mas o que sí que estou segura, polo menos pola conta que nos ten a Esquerda Unida, é que nos esforzaremos para que exista unha candidatura unitaria, exista un programa de esquerdas cuns mínimos. Tampouco temos o nivel moi alto no Concello de Santiago, decía antes o compañeiro, que decir, as 14 primeiras persoas da lista do Partido Popular nas eleccións municipais do 2011, as 14 primeiras persoas están imputadas nalgúna causa, levamos 3 alcaldes, toda unha xunta de goberno inhabilitada por sentenza judicial, e máis inestabilidade non podemos ter. É imposible. Como digo outro, en eso estou de acordo contigo que desempeorar isto é fácil. Desempeorar isto é fácil. Bueno, pois veremos que pasa o día 25 de maio, pero ata entón pois, seguiremos facendo moita política ficción nas tertulias, porque é o que nos toca ata esas eleccións. Seguimos facer unha pequeniña pausa para a publicidade. Á volta falamos xa de cuestións de actualidade, o debate do Estado da Nación, o tema catalán, a situación en Grecia. Bueno, pois hai cousas de interese que comentar, así que pequeniño descanso, volvemos de contado. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe sentan connosco a consultora María Rozas, o xornalista e consultor Moncho Paz e o abogado Javier Sánchez Agustino, falando na primeira parte do programa de como se presentan as municipais. Detémonos en Compostela, que é o que nos toca, porque para iso somos a televisión local da cidade. Poderíamos falar do panorama preelectoral no resto do Estado, pero non hai tempo. Temos que facer o debate sobre o Estado da Nación que vimos de celebrar. Falaba unha presentación dese duro cara a cara entre Mariano Rajoy e Pedro Sánchez. Hoxe era moi comentado o ton do presidente do goberno, non? Había quen falaba, quen veu a Rajoy, non sei se vos, logo me contaredes, que o veu demasiado agresivo, non? Un pouco respondendo o líder da oposición e tamén os demais voceros parlamentarios. Bueno, hoxe tocoulle a quenda o voceiro do PNV, os voceiros do grupo mixto, entre eles a deputada do BNG Olaya Fernández da Vila e tamén o voceiro do Grupo Popular, que tamén debutaba, por certo, neste debate. Pois como onte, a oposición botándolle en cara a Rajoy un exceso de triunfalismo, o presidente do goberno pois, defendendo a súa análise realista, hoxe dicía que probablemente medraremos máis por enriba dese 2,4% do que falaba onte. Bueno, a pregunta, despois dun debate como este, pois sempre é a mesma, non? Quen gañou o debate? O presidente do goberno, o líder da oposición? Eu pregunto vos que sacamos os cidadáns deste debate e, en todo caso, a quen vistedes mellor? Alguén na publicidade dicía que veu moi ben Alberto Garzón. Isto vou empezar por María Rozas, que seguramente defenderá o candidato de Izquierda Unida á presidencia do goberno, que tamén se estreaba nese debate, non? Ti víchelo ben, non? Sí, non era eu quen decía na publicidade que vira moi ben Alberto Garzón. Ti te apuntabas tamén. Pero eu apuntábame, sí. Quen gañou o debate? Gañou no Alberto Garzón, está claro. Alberto Garzón representou a toda esa maioría social que non se viu representada no bipartidismo do Partido Popular e do Partido Socialista, que non se viu representada no triunfalismo que expresou Rajoy sobre as bonanzas do seu goberno nestes últimos 4 anos, cando unha gran parte da sociedade está empobrecida, está máis empobrecida que fai 4 anos. Rajoy, pois penso que evitou a tratar
os temas máis importantes que agora mesmo se están a falar na sociedade española, intentou evitar falar de corrupción, intentou evitar falar da devaluación salarial e das súas políticas de recortes. Entón, e a máis, nas súas intervencións foron non certas, moitas delas, foron falsas e facilmente desmontables. Non se pode decir a sociedade española, non se nos pode decir que vivimos ben, que se pode sair da crise sen aumentar as desigualdades, que é unha das frases que dixo Rajoy na súa intervención. O España é un dos países onde máis aumentou a desigualdade da zona euro, e non o digo eu, digo a Unión Europea. Rajoy dixo que non fomos rescatados, que non pidou un rescate financiero, non sei entón que foi o rescate de 10.000 millóns que houbo para Bankia. Bankia, recordemos, presidido por Rodrigo Rato, nomeado por Mariano Rajoy. Decía Alberto Garzón na súa intervención do Estado da Nación, con esos 10.000 millóns, non con esos 10.000 millóns, que a metade desos 10.000 millóns podíanse ter creado 1 millón de empregos. Entón, penso que o debate da nación enseñounos a decretitude do bipartidismo. Bueno, Moncho, non sei se ti concordas que a análise ou ti tes un pouco, biches mellor vamos a ver, algún outro voceiro. Eu penso que para min o debate gañou no Pedro Sánchez. Así como vin tempo atrás con bastante preocupación a situación do Partido Socialista, últimamente estou vendo un cambio de rumbo. A situación de Madrid xestionouna bastante ben, con Ángel Gabilondo agora xa como candidato, e xa no que foi o debate do Estado da Nación, pois foi a desmontar a Rajoy. Parece que leu o libro de Antón Losada, Código Mariano, porque pola súa intervención vimos a Rajoy, un presidente desgastado, falto de mensaxes, unhas mensaxes basicamente repetitivas, orientadas a decir recuperación económica, como leva dicindo desde hai 3 ou 4 meses, recuperación económica, pero non se ve que haxa esa recuperación, por exemplo, no entorno da clase media, que nos atopamos no Estado español durante estes 3 anos. Un país donde medraron as desigualdades sociais, donde hai unha xente de alta sociedade que moi rica, que sigue ganando incluso máis dinero do que gañaba, e unha clase moi empobrecida. E a clase media, durante estes 3 anos, foi sufrindo un acoso e derribo permanente, como se fora o obxectivo, cargarse a clase media. Por outra banda, falar a estas alturas de herencia recibida outra vez, pois parece un pouco banal, non? Creo que Rajoy aí perdeu un pouco o norte. E dame a sensación de que estaba como si nunha clave de como si tras a asignatura do pacto antiyihadista co Partido Socialista agardase un pacto de non agresión no que é o debate do Estado da Nación, cando en realidade non é o debate do Estado da Nación, en que é o de final de legislatura, e este era basicamente un debate de inicio de campaña electoral. Pois claro, cada un ten que xogar o seu papel, e Pedro Sánchez creo que xogou o papel adecuado hasta o punto que coa súa intervención sacou unha das súas casillas, non? Efectivamente, un debate de inicio de campaña electoral non estaban, porque non están no Congreso o líder de Podemos nin o líder de Ciudadanos, non? Un debate que de algún xeito significa como un fin de ciclo, é dicir, aquí pois había determinadas forzas políticas que non estaban debatiendo no Parlamento, pero si están debatiendo nos platós de televisión, si están debatiendo na rúa, están, presentes na sociedade, nas redes sociais. Estamos noutro momento, creo que é un momento adecuado para comezar unha segunda transición en España, non? Javier Sánchez Agustino veu un debate diferente ao que viron María Rozas e Moncho Paz? Vamos a ver, para que a xente non lle quede a intriga, o que dicen que veu ben a Alberto Garzón fun eu. Pero, para que non lle queden a intriga aos espectadores, pero de aí a decir que Alberto
Alberto Garzón gañou el solito o debate. Medio un abismo, non? Sí, medio un abismo, efectivamente. Pero eu ven Alberto Garzón por unha cuestión, non? E vou falar un pouco do debate do Estado-Nación en canto ás formas, que a min pareceme moi importante. Logo falaremos un pouco, ou falarei un pouco, tentarei falar un pouco do que é do fondo do debate do Estado-Nación e do mal uso do debate do Estado-Nación. En canto ás formas, evidentemente, o primeiro que se lle ten que pedir a un político é que fale sin papéis. E a min pareceme que Alberto Garzón foi dos poucos, xunto con Pedro Sánchez na súa primeira intervención, porque a segunda foi leída, que falou sin papéis. A min pareceme ben que un político leve un guión pequeno, pero nun debate que é esencialmente político, un político que é parlamentario, senón que se dedique a outras partes da política, que pode se dedicar perfectamente, que é parlamentario, que é representante da soberanía popular, ten que falar sin papéis. E creo que nese sentido, eu decía que Alberto Garzón tivo un discurso ben hilado, aínda que eu discrepo enormemente contido, claro. Estou nas antípodas do fondo da parte sustantiva do seu discurso, non? Logo, con respecto a cuestións formais, a min pareceme hoxe ás 9 da mañán absolutamente irrespetuoso por parte dos grupos maioritarios do Parlamento que houbera, pois, para escoitar aos grupos minoritarios 4 gatos no Parlamento. É dicir, gustaríame saber que tiñan que facer hoxe os señores parlamentarios ás 9 da mañán tan importante para non ter o mínimo respeto aos seus compañeiros, escoitar a outros grupos que a mellor non ten nada de interesante, pero é a súa obriga estar ali, escoitar a grupos pois como o Bloque Nacionalista Galego, bueno, aí sí como que concordamos todos na mesa, claro, como outros grupos minoritarios que teñen o mismo dereito a falar e sobre todo a ser escoitados, non? Por iso a mí pareceme unha falta de respeto. En canto a outras faltas de respeto, pois que pode ser un pouco frívolo, pero que tamén é importante que a presidenta do Parlamento nese mismo, no momento que estaba exercendo de presidenta, estivera xogando coa tableta, e nesto traigo a colación pois este xuiz Emilio Calatayud, que é moi coñecido, que din que non hai contacto entre os parlamentarios, porque entre outras cousas están máis pendientes da tableta que de escoitar o señor que está na tribuna. E iso foi o que pasou outro día, que lle está dando razón justamente a este xuiz. E ese é o exemplo para os máis novos no mundo político e noutros mundos. Por tanto, esas partes que poden parecer un pouco frívolas son verdadeiramente, desde un punto de vista, importantes, porque se non se respetan as formas, como se van a respetar os fondos? Imposible. Imposible chegar a consensos se non hai respeto do que son as formas. E con respecto que ti decías, Moncho, e ti tamén, que engañou o debate e demais, eu creo que fantablas porque estos debates cada vez están máis dirixidos aos hooligans de cada partido. Isto parece xa un meeting, sobre todo en campaña electoral, xa non te digo, non? Isto parece un meeting. Eu xa fai moito tempo que non practico hooliganismo, creo que nunca o practiquei, pero non o vou a practicar agora dicindo que ganou Mariano Rajoy, perdeu outro, gañou outro e demais, non? A mí pareceme que en uns aspectos gaña o goberno, en outros aspectos gaña a oposición. Nin as cousas son tanto, nin son tan pouco, é dicir, tan irreal pode ser o discurso do presidente como o discurso da oposición. E a mí pareceme que ambos os dous practicaron un tanto de irrealidade, non? É dicir, non hai nada tan malo como que ver a recuperación que está aí, poñerse, vou a utilizar unha expresión que non me gusta moito decirla en televisión, pero creo que define perfectamente esta situación, poñerse cachondo e pensar que xa todo é de cor de rosa, é dicir, non pode ser eso, é dicir, efectivamente hai unha tendencia de recuperación, pero non significa en absoluto que estemos xa á saída do túnel, aínda temos que pasar por moitos atrancos para chegar á saída do túnel, claro, pero eso tampouco significa que o discurso do señor Pedro Sánchez podemos aplaudir un discurso catastrofista, dramático, máis propio, non sei, da posguerra que da situación real de España. Efectivamente, hai moitas dificultades, moitas por pasar, non é o de uns e non é o de outros. E logo, por facer unha breve reflexión persoal do debate do Estado da Nación, é dicir, este debate non é un debate para saber o Estado da Nación, o diagnóstico da Nación, que efectivamente xa o sabemos todos, non? Pero un debate no que ten que ir seguido de propostas para solucións, e botáchelas en falta, solucións. Obviamente. Entonces, o diagnóstico é coñecido, coñeceo o señor do bar, o señor da cafetería, o autónomo, o pescador, o marisqueiro, é dicir, o da pyme, o gran empresario. Todos coñecemos cal é o diagnóstico do país, porque por reiterativo e por repetitivo. E moi probablemente hoxe estiveran vendo o debate sobre o Estado da Nación ninguna destas persoas que eu mencionei. Estivo vendo o debate do Estado da Nación, pois,
os hooligans de cada partido. Por tanto, hai que darlle unha volta a este debate para que verdadeiramente sexa un debate de propostas cun diagnóstico, cun pronóstico e con unha solución e con un tratamento que sexa aceitado para dar solución aos problemas do país. Eu entendo así os debates do Estado da Nación. A mellor, algún politólogo corríxeme e dime que eso non, para eso non é o debate do Estado da Nación. Pero María, que politóloga, seguro que conecta contigo nesto último que apuntas, non? Totalmente, sí, comparto de que un estado de debate da nación debe ser para levar propostas, faltaban as propostas no debate. Vimos un debate de insultos, pero non había propostas, nin por parte... Perdona, non foi o peor debate de insultos, porque tamén me pareceume bastante light en canto a Bueno. insultos, porque o termo patético, bueno, efectivamente, patético, o presidente... Patético é feo, o insulto é, non vamos a negalo. É feo, e sobre todo proveyendo de Mariano Rajoy, que é un hombre templado, parece un parlamentario inglés, non? Realmente a mí me pareceume que sí, que efectivamente sacoulle das súas casillas, non? Tamén é certo que o tono de Pedro Sánchez é un tono un tanto áspero e un tanto déspota, e iso supoño claro, que... é que escoitar a Rajoy dicir que España saiu do pesadelo sen desgarros sociais e dicir despois para colmo que vamos a crear 3 millóns de empregos nos vindeiros anos, non sei, pareceme, digamos, unhas declaracións moi no estilo electoralista de Mariano Rajoy, absolutamente grandilocuentes e fora da realidade por completo, destinadas basicamente a esa estrategia que domina tamén o Partido Popular, que é convertir medias verdades e incluso mentiras, convertirlas en verdades completas, ¿no? Bueno, esa estrategia é xeneralizada no mundo político, sí, que sí, saiba, pero Máis que outros. Sí. O que pasa é que unha vez que te aproximas ao poder, esa Xa tendencia sabía que ese era o asunto. aumenta exponencialmente. Bueno, dicía eu que non estaban neste debate o líder de Ciudadanos, Albert Rivera, e o líder de Podemos, Pablo Iglesias, non? Pero que sí que, efectivamente, como apuntaba mucho, están respondendo nos platós de televisión, nos medios de comunicación, onde teñen están presentando espazo, o seu programa. A semana pasada Rivera presentaba no Círculo de Bellas Artes de Madrid, precisamente nun acto en Madrid. Con moita expectación, por certo, certo, moita expectación, moitísima. onde estaba, pois, flora nata da sociedade madrileña, moito xornalista, moito economista, Moito analista. E ele iba de feito acompañado por dous economistas que están levando a súa campaña, un deles Manuel Conte, bueno, ele está presentando o programa, independentemente se estamos de acordo ou non, nun programa de certa tendencia neoliberal. Pero, claro, ahora Podemos terá que fazer o mesmo, non? Tamén ten un secretario de programas que é o señor Monedero, me parece, non? Bueno, Pablo Iglesias xa falou do debate do Estado da Nación mesmo antes de comenzar o debate do Estado da Nación. Pero Pablo Iglesias xa di que eles son o principal partido da oposición, non? Dicía outro día nunha entrevista que, por certo, tivo moitísimo seguimento en televisión, 4.200.000 persoas viron esa entrevista a Pablo Iglesias, en Telecinco. Hai que chegar ao final. Ti tamén a biches, Javier, di a verdade. Sí, efectivamente. Hai que chegar ao final do partido, que non venda a peldoso antes de cazala. A ver, María Roza, sobre Ciudadanos e sobre Podemos, que son as dúas forzas que as enquisas nos din, sobre todo a segunda, a Podemos, que lles vai ir moi ben nas próximas convocatorias electorais. Ti como as ves? Que pensas? Podese desinflar, por exemplo, o efecto Podemos, como pensan algúns? Eu penso que logran atraer o descontento da sociedade, tanto Podemos como Ciudadanos, e que ademais son dos partidos políticos moi dos nosos tempos, que decir, móvense os seus representantes, móvense moi ben na comunicación política, nas intervencións televisivas, non? Son un partido dos nosos tempos cando hoxe en día a maioría da xente, a maioría da sociedade, pois créase unha opinión primariamente a través da televisión. E penso, ademais, que non a comparto, pero penso que ambos teñen en común que xogan a esta ambigüedade ideolóxica, a esta non identidade, non? Eu non a comparto, pero bueno, é a súa estrategia. Eu sigo pensando que o eixo dereita-esquerda non está finiquitado, como moitos outros nos queren facer ver, non? E que, ademais, esta ambigüedade, pois, é un perigo. Por exemplo, comentaba antes o compañeiro Moncho, no caso de Ciudadanos, moita xente non o sabe, pero detrás de Ciudadanos está un programa con medidas neoliberales, está un programa que defende o contrato único, que defende o despido libre, que defende, bueno, un individualismo máis propio de Estados Unidos que, bueno... Moncho, Javier, concordades co que apunta María en relación a
Eu creo que pode haber, efectivamente, si pode haber un certo desinfle, por exemplo, de Podemos, eu creo que si pode haber un desinfle, porque ata agora, bueno, capitalizan un enorme voto do descontento e da indignación, pero tampouco se descoñece un programa, non? Bueno, despois hai que ver que acontece nos vindeiros meses en Grecia. É dicir, acaba o goberno de Syriza, pois que levaba un plantexamento... Syriza que non é Podemos, por moito que ás veces os equiparemos, pero non teñen tampouco moito que ver. Pero hai unha certa similitudes en moita trayectoria, en parte da súa trayectoria e dos seus plantexamentos, incluso. Está por ver que acontece en Grecia, non? É dicir, Syriza agora ten que dar marcha atrás de moitas das ideas e moitas das iniciativas que levaban no seu programa, ata o punto que estáse despertando un certo temor na sociedade, na poboación, a un corralito, por exemplo, empeza a haber un medo social. Hai que ver o que acontece nos vindeiros meses. Eso penso que vai a influir notablemente tamén no efecto Podemos. Bueno, iso é casos que poidan ir saindo, por exemplo, non sei se credes que o caso Monedero e cousas deste tipo, non? Que non se xestionaron ou parece que non se xestionaron ben, poden pasar factura. Que duda cabe que eso resta credibilidade, porque ao final, é dicir, aqueles que levan a bandeira da honradez, da honestidade, se resulta que nas súas filas ninguén está libre de nada, de pecado, non? E todos poden ter mortos no armario, é certo, non? E quizás esas organizacións non teñen por que ser responsables absolutamente dos seus membros e das súas accións individuais. Ben é certo que do que son responsables é dunha reacción a tempo. Eso sí que verdadeiramente sí que as organizacións, cando non hai unha reacción a tempo ante casos de corrupción, evidentemente fanse responsables e cómplices e coautoras daqueles que a título individual poden estar involucrados en actividades delictivas. Con respecto ao caso Podemos, o caso Cidadáns, que agora está moi de moda, non? A falar deles dous, porque parece que Podemos é ao PSOE o que Cidadáns pode ser ao PP, non? En canto a restar votos e forza electoral a estos dous partidos, é dicir, eles participan dos caladeiros do PSOE, basicamente Podemos mesmo quere participar de caladeiros do PP, por decir que está no seu programa electoral un pouco pois todo o descontento xeral con respecto ás medidas que fixo este último goberno e os anteriores do Partido Socialista. Eso vai perjudicar, ou ampliar tanto o espectro, porque eso penso igual que María, que o, digamos, o binomio esquerda-dereita sigue estando vivo, e que esas os oportunismos políticos e os populismos non van a ningún. Que efectivamente Ciudadanos e Podemos non queren autoidentificarse fronte á cidadanía, porque saben que desa maneira poden acaparar votos procedentes de distintos espectros do mapa político. En todo caso, creo que, desde o meu punto de vista, desde a humildísima opinión política, da miña humildísima opinión política, creo que Podemos cometeu un importante error. Podemos presentouse á sociedade como un partido contestatario, un partido para facer oposición, para fiscalizar, para controlar. E neso prácticamente todos estaban de acordo, que era necesario no Parlamento ter quizáis unha china no zapato dos políticos tradicionais, para cantarlle as verdades. No momento que variaron o discurso e dixeron que aspiraban a gobernar, eso sí que a xente xa o veu como unha especie de ameaza, non? Fronte a unha situación que de certa estabilidade que ao final é co que era xente, non? Entonces, ata que punto Podemos pode asumir a responsabilidade un partido feito de descontentos, con todo o que significa eso, asumir a responsabilidade de un goberno un pouco serio. Como ti dices moi ben, Moncho, unha cousa é estar na trincheira da oposición, é dicir, todas as propostas que ti queres, e outra cousa é logo gobernar, enfrontarte ás realidades que son outras. Isto, o exemplo máis claro está aí en Grecia, non? María, eso vale tamén para a Esquerda Unida, un pouco que está apuntando Javier, non só para Podemos tamén. É extendible a todos esos partidos que estiveron sempre na trincheira, non, da oposición. Estar na oposición é realmente fácil. Facer propostas non teñen custe electoral, evidentemente. Ao final, o que teñen é unha resposta positiva electoralmente. Logo, claro, cumplilas é outra historia, non? Bueno, estades, supoño que en Esquerda Unida tamén cruzando os dedos para que a Syriza lle saia un pouco ben as cousas, non? Imagino. Sí, bueno, antes comparabades ou decíase que Syriza non é Podemos, e que realmente faise esa equivalencia Syriza Podemos, pero na realidade ten máis
semellanzas con Esquerda Unida, tanto o inicio de Syriza como como está constituída, como ca súa experiencia que ten na política griega. Eu non comparto o que decía o compañeiro de que aí está Syriza para demostrarnos que non é posible gobernar de outra forma. Ao contrario, penso que Syriza o que nos está demostrando é que se lle pode facerlle un pulso á troika e que se pode poñer en riba do debate, no centro do debate, as persoas, defender os intereses da cidadanía fronte aos intereses dos mercados, non? Non o comparto. Moi breves, se queredes apuntar algo, Javier, creo que dudaba. Bueno, pero a realidade é a que, é dicir, o único que conseguiu nestes momentos Grecia é unha prórroga, mandarlle unha carta ao Eurogrupo de 10 medidas que non están moi detalladas. Ben, é certo que eles non dixeron moito, non hai moito compromiso, pero tamén é certo que a Unión Europea de momento non soltou de todo. Este é un pulso e unha corda que verdadeiramente quen é o máis forte, non? É dicir, o máis forte está claro quen é, non? Quen aporta 500 millóns de habitantes que é a Unión Europea fronte a 11 millóns que ten Grecia. Por tanto, o empuxe de Grecia como país para facerlle un pulso á Unión Europea, eu vexo un tanto complicado, non? É dicir, é máis un pulso de cara á galería que verdadeiramente un pulso que técnicamente poidan eles gañar. É dicir, o vexo difícil. Por outra banda, a min gustaríame que de alguna maneira determinadas políticas da Unión Europea, eu son dos que dixen que non son dos que digo que hai un austericidio, pero sí que é certo que a austeridade elevada ao extremismo pode ser tan mala como estas políticas que houve de consumismo dos últimos 10 ou 15 ou 20 anos, non? A ver, Moncho, sí, María. Sí, non comparto que Syriza só conseguira unha prórroga, ao contrario, Syriza conseguiu bastantes medidas que son afíns á súa cidadanía, conseguiu pois que non se subira o IVA, cousa que sí que se fixo en España, e que en Syriza anteriores gobernos subiron de forma drástica empobrecendo a súa poboación, conseguiu que non se recortaran os salarios dos funcionarios e das funcionarias, cousa que sí que se fixo en España, conseguiu que non se tocaran as pensións, e o plan que presenta é un plan que, bueno, a verdade que compartimos dende Esquerda Unida, é un plan que ataca a corrupción, que ataca a evasión fiscal, que ataca non ataca, senón que intenta facer unha recaudación tributaria naquelas clases máis privilexiadas, que máis teñan, non? Entón, eu penso que sí que lle ganou un pulso unha batalla contra a Troika e que a Unión Europea ten que asumir que as súas recetas de políticas, as súas recetas de políticas de austericidio, pois que non son compatibles cun proceso de recuperación. Moncho. Eu estou desexando que podemos de a coñecer o seu programa, non? Porque, sí, en serio, digo en serio. Benvido ao grupo de expectantes. Sí, porque de verdade, que estamos falando de xeralidades, pero hai que falar de cousas concretas, é dicir, se aspiras a gobernar, dinos que vas a facer e como vas a facer. É dicir, eu lembro, e iso que quedóseme grabada aquela entrevista que lle fixo a Ana Pastora Pablo Iglesias, donde as respostas eran, que vai facer con este tema? Non sei, que vas facer con este tema? Non, vai facer isto? Non, vou levar a asamblea e tal. Pero non había respostas concretas. Entón, creo que eso é o que para empezar a falar, pois teremos que coñecer, non? Sí, nesa entrevista Pablo Iglesias abusou do pasapalabra, efectivamente, bueno, pues en exceso. Nos estamos a punto de darlle pasapalabra xa para despedir o programa. Quedámonos o tema de Cataluña, que é un tema de hoxe, esa decisión do Tribunal Constitucional de anular a consulta soberanista do 9 de novembro en Cataluña. Entendo, e empezo polo letrado, entendo que non sorprende, non? Que un pouco o previsible. Javier. Era previsible, entre outras cousas, porque xa hubo... Creo que a suspensión acababa dentro de poucos días e, efectivamente, a resolución do Tribunal Constitucional tiña que ser xa, non? Non tiven tempo para ler a fondo a sentencia, pero, bueno, era previsible que a lei de consultas xa se decía que era inconstitucional, porque houve outros pronunciamentos xa que era nos anos 80, que as consultas referendarias non eran constitucionais. Tamén anulou o que era a propia consulta, pero creo que queda un recurso respecto do proceso participativo, non? Porque ao final houve un proceso participativo que supoño que correrá a mesma sorte, non? É dicir, a anulación. Isto que significa? Bueno, significa que ao final o conto tiña un final que xa era coñecido por todos, é dicir, novas eleccións plebiscitarias
según din máis, xa veremos en que acaban, non? Porque as últimas tampouco foron tamén plebiscitarias e non lle saiu nada ben, non? O resultado electoral a Converxencia. E vai sair peor o de setembro. Moi probablemente. O panorama político catalán eu penso vaise que complicar vaise producir un cambio de cartas. É dicir, en lugar de ser a forza mayoritaria CIU, será RC. Sí. E CIU terá que gobernar con RC como segunda forza. É dicir, veremos a máis de vicepresidente. María, ti tamén o crees que lle vai ir mal a CIU nesas eleccións? Sí, probablemente, facendo aquí a porra futurista, mas en relación á sentencia, eu teño que valorala de forma negativa. Penso que é unha mágoa que asente que as persoas de Cataluña non teñan dereito a decidir sobre como queren ser gobernados. Penso que deberíamos, na nosa democracia, se realmente é unha democracia, deberíamos mirar hacia o estranxeiro, hacia outros países que si habilitaron espazos para que estes procesos tiveran lugar e con garantías, non? Temos o caso de Escocia, temos o caso de Canadá, que habilitaron espazos para que se poderan facer consultas garantistas e saber que é o que a cidadanía opina. Abre María outro tema de debate. Hai que facer unha reforma da Constitución Probablemente. perder ese medo, porque parece que hai un medo atroz a reformar a Constitución, e dar xa dunha vez o paso, porque como estamos nese, eu penso que é unha situación que cada vez o percibe máis xente na sociedade. Fin de ciclo, e hai que abrir unha nova etapa, unha segunda transición. Isto non hai... O que pasa que, bueno, o fin de ciclo, é dicir, aquí hai dos fins de ciclo, non? Se fala do fin de ciclo do bipartidismo. Eu estou máis porque o bipartidismo vai a estar aí. O que poden cambiar son os actores e os integrantes dese bipartidismo. Bueno, pois deixámolo hoxe, pero seguimos facendo cábalas, especulando co que pode pasar e analizando a actualidade. María queda convidada a volver cando queira. Moitísimas grazas por acompañarnos. A ti, por convidarme. Gracias tamén a Javier e a Moncho, un placer tervos por aquí. A todos, pois vexos mañá, a hora de sempre, para analizar como ven a actualidade. Ata entón, sexan felices e que descansen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.